O proxecto Ciencia no Camiño está incluído na convocatoria O teu Xacobeo da Xunta de Galicia, concibida para a dinamización sociocultural dos diferentes camiños a Compostela. A terceira fase de Ciencia no Camiño contempla o desenvolvemento de obradoiros especialmente deseñados por Xuvenciencia en 5 centros escolares de primaria e secundaria situados en localidades dos diferentes camiños a Santiago. Nestes obradoiros Xuvenciencia abórdase a seguridade alimentaria e a saúde, a biodiversidade e a igualdade de xénero, como oportunidade tanto para o alumnado como para o desenvolvemento do territorio. Trátase, en definitiva, de facer alta ciencia a partir de propostas facilmente recoñecibles e, ademais, ligadas á nosa economía e aos nosos modos de vida.